O Viveiro de Empresas de Espiñeira en Boiro acollía a primeira das mesas colaborativas organizadas por Arousa Norte, técnicos dos distintos departamentos municipais dos concellos de Ribeira, Pobra, Boiro Rianxo e tamén de Dodro traballan conxuntamente na elaboración dunha estrategia turística común. Abríronse espazos no pasado, mas tamén a idea e a vontade é que continúen abertos neste momento, abríronse espazos para a colaboración dos diferentes departamentos. Están aquí arroupando o persoal de turismo, despois seguramente se incorporen tamén deportes e máis cultura como unhas das áreas que buscamos establecer sinerxias entre os diferentes concellos, diferentes estrategias de traballo e diferentes estrategias pois, tamén de proxectos futuros. A hora de acometer subvencións, a hora de acometer proxectos, a hora de acometer en xeral a estrategia de difusión dos valores da nosa comarca. Durante a xuntanza abordaron a necesidade de concorrer de xeito coordinado ás distintas liñas de subvencións, así como a participación conxunta nas distintas feiras de turismo. Estamos poñéndonos de acordo sobre as diferentes liñas de subvención e axudas no eido do turismo, con esta mesa de colaboración, buscando tamén, efectivamente, que acudamos pois, tamén máis compenetrados, se cabe, máis unidos a diferentes eventos. Hai uns días, pois, participamos na Xantar Ourense e estivemos pois, tamén cunha oferta propia e a idea é que ese esquema de traballo pois, se manifeste ao longo do ano. Ademais da colaboración con Dodro, a Mancomunidade está inmersa noutros proxectos que implican tamén a municipios non incluídos no seu destino. É o caso de Porto do Son, que se integraría no proxecto Idade de Ferro da posta en valor dos xacementos castrexos.